Ola, que tal? Moi boas, moi benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade, o programa do Xoves de Canal Rías Baixas, que leva ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar unha nova edición, pero antes temos que facer unha pequena pausa para ir coa cabeceira. Póñanse cómodos que arrincamos. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiesporulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grao de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. As néboas do pasado luns, día do Carme, a humidade que se ven rexistrando nestes días deixaron ao descuberto infeccións que estaban latentes nos viñedos. Por iso, os técnicos de campo recomendan aos viticultores que extremen os coidados. Falamos desta situación con Alberto Barral, de Condes de Albarei. Nos controles que facemos semanalmente nas parcelas piloto que temos aquí na bodega, en Condes de Albarei, pois, bueno, un poquinho que o que se está a detectar no tocante o que o estado fenolóxico. Ahora podemos dicir que xa na práctica totalidade das parcelas pois xa estamos en peche de racimo, e dicir, pois bueno, isto un pouco comparado cunha campaña normal, podes dicir que estamos en tempo, unha semana de atraso como moito. Se o queremos comparar, pois bueno, cunha campaña como a do ano pasado, pois bueno, aquí sí que podemos estar falando das 2-3 semanas de atraso, pero bueno, hai que pensar que a campaña do ano pasado foi atípica, non? Foi moi temprá, foi unha vendimia moi temprá. Despois xa o que no tema do estado sanitario das parcelas,
Pois, bueno, os principales problemas que se poden estar detectando nas parcelas, pois, é mildiu larvado, o que en racimo, ou manchas de mildiu nas follas máis novas. Sobre todo, pois, bueno, se poden encontrar naquelas parcelas nas que non fixeron despuntes, nas que non fixeron aínda estas podas en verde que estamos a recomendar, pois podemos estar encontrando estas manchas. Nas que se atopa mildiu larvado, na gran maioría dos casos suelen ser parcelas que se viñen arrastrando mellor algún problema dende floración, callado, que parecía que a cousa que se estabilizara, pero coas condicións que tivemos, sobre todo a principios deste mes, hubo novas infeccións, e coas néboas que tuvemos a finales desta semana, pois volveu a descubrir o que o mildiu. Outra das enfermidades que podemos estar encontrando, pero bueno, xa en moita menor medida, pois é o idio. Como outros anos, pois, bueno, suelen ser ataques moi puntuales, mellor en zonas nas que os tratamentos non lle chegou correctamente, onde non estaban ben aireadas, pero, bueno, sempre estamos falando que son eso, ataques moi puntuales. Non é como no caso do mildiu, pois, bueno, que podes chegar a encontrar unha parcela con 10, 20% incluso xa infectado, pero, bueno, en parcelas puntuales sempre, o de mildiu tamén xa si nos ceñimos o que o global, pois, as perdas son mínimas. Estamos nunha parcela na que prácticamente non hai mermas por estas enfermidades, pero no que sí que se poden encontrar de forma puntual algúns racimos. Entón, por exemplo, aquí temos un racimo afectado de mildiu. Este racimo, pois, bueno, que a afección de mildiu xa é de fai unhas 3 semanas, polo menos, 2-3 semanas, xa está completamente seco, xa desecou o raspón, pero aínda siguen aparecendo algunhas uvas por aquí, máis polo medio. E, precisamente, pois, bueno, aquí ao lado tamén teríamos un racimo afectado de oidio. Un pouco, moitas veces, os viticultores poden ter dúbidas, non, de entre mildiu ou oidio, sobre todo diferenciar o mildiu un fungo que nos vai atacar o interior da valla. Entonces, bueno, ora o mildiu larvado xa non hai, normalmente xa non suele haber esporulación, sino que directamente o que a uva se pon negra. Se collemos unha uva e a abrimos, vamos a ver que por dentro, non ves que xa está completamente de color marrón, xa está completamente afectada por dentro. No caso do oidio, o oidio xa é un fungo que nos vai afectar solamente o que é a piel, a parte superficial da uva. Entón, vou poder coller aquí ahora unha valla. Se ve unha capa igualmente así de polvo, de borralla, como conoce moita xente, pero se collemos a uva e abrimos, vemos que no interior que está ben. Aquí temos as esporas todas, pero sempre son de forma superficial. O interior está ben. Entón, bueno, hai o principal problema que nos dá o oidio, que vai afectar o que é a piel. A uva non vai a seguir engordando, pero a piel non, porque quedou afectada. Entón, despois podemos chegar a encontrar o que uvas todas rajadas, cos pepitas para fora, e, bueno, eso é sobre todo unha vía de entrada de botritis, e despois que, bueno, se colle cando a uva é deste tamaño, despois prácticamente esa uva non vale para vendimar. Xa se o oidio entra máis tarde, mellor dentro dun par de semanas ou así, pode valer para vendimar, pero o principal inconveniente é que se chega a reventar o que é a uva, o máis seguro que nos vai a entrar a botritis por aí. Entón, bueno, esta é unha das cousas nas que nos podría axudar a diferenciar entre mildiu e oidio. Vale, por qué? Porque, bueno, os tratamentos non son os mesmos. Entón, pues, bueno, sí que te encontras naqueles casos nos que mellor os viticultores pensan que teñen oidio, din, pues, que temos borralla, e non, o que tiñan era mildiu. Entón, sí que é moi importante saber diferenciar unha enfermidade de outra para acertar co produto a aplicar. A ver, o tema de retirar o mildiu, a ver, cando é a hora da vendima, o recomendable é que non vayan, porque, a ver, estas uvas que xa veñen afectadas de fai 2-3 semanas, estas non van ter problema, estas de aquí non van ter problema ningún porque xa están completamente secas, é dicir, non nos van a interferir na elaboración do viño. Que pasa? Estas uvas o mellor que afecten máis tarde, moitas veces, xa no primeiro ano, no cal incluso xa ten bastante líquido, o que a uva cando queda afectada, incluso despois, en vez de desecar, se hai moita humedade, nese período pode chegar a pudrir. Entonces sí que nos interferiría no resto dos racimos. No tema do oidio, o mesmo, non? A ver, se entra, bueno, sería o contrario, se entra moi tarde,
non nos debería de afectar moito, pero no caso de que, por exemplo, unha uva como esta, que ainda é dun tamaño pequeno e non chega nin a tamaño guisante, esta uva o máis seguro que co paso dos días ou das semanas que acabe arrebentando, e claro, despois nos vai a pudrir o resto do racimo. Donde máis está aparecendo estes síntomas pois son en parcelas nas que non levaron a cabo podas en verde, nin esfollados ou con excesiva humidade. Entonces, en todos estes casos sí que é moi importante levar a cabo estes labores. O principal, despunte, é dicir, todos os brotes que nos colgan polos laterais, cortalos, e o tema do esfollado. O esfollado, cada parcela nos vai a marcar un pouquiño o grado de esfollado que teríamos que facer, non hai que sacar o mismo número de follas en todas as parcelas, pero bueno, mellor naquelas nas que temos moito vigor, moita forza, a proporción folla-racimo é moi alta, entón aí vamos a ter que sacar máis folla, naquelas parcelas, como igual tamén pode ser esta, na que non hai moito vigor e nos interesa conservar a folla, temos que sacar o mínimo posible. Entonces, cales habría que sacar? Habría que sacar aquelas follas ou aqueles netos opostos ao racimo, e que vayan a interferir un pouquiño na ventilación do racimo e, sobre todo, tamén nos tratamentos. Vale, cando queiramos dar, pois nas últimas mans, se queremos dar un tratamento antibotrítico, nestes incluso tamén onde hai mildiu, o idio tamén moi importante, o importante é que o tratamento chegue ao racimo. Entón, claro, se temos o que os racimos todos cubertos de folla, por moito que apliquemos non vai a chegar. Entón, o importante sería eso, coller e ir sacando todas aquelas follas que nos estorbarían. Moi importante non retirar aquelas follas que resgardan o que é a uva do sol. E despois, pois, bueno, outra acción que fan moitos viticultores tamén para facilitar tanto unha boa iración como despois unha vendima máis rápida é a de deixar os racimos descolgados para cando se veña a vendimar facilitar a vendima. O haber empezado a sacar follas daqui, pois xa empezamos a detectar racimos que inicialmente a primeira vista parecía que non tíamos ningún racimo afectado de mildiu, pero o ir descubrindo, ir sacando as follas e quedar o que os racimos, pois se poden empezar a topar. De feito, pois mira, aquí mismo podemos ver conforme temos unha folla que está tapando completamente un racimo e ao sacalas pois vemos conforme que o racimo que está completamente afectado de mildiu. Eso é porque, inda que estuvera aplicando tratamentos fitosanitarios, o que a folla estaba facendo de pantalla e non estaban chegando correctamente. Vale, pois, bueno, aquí temos o que é o mildiu na folla. Isto xa non son manchas recentes destes días, senón que estas manchas xa puiden haber aparecido fai unha semana tranquilamente, pero que, bueno, ainda temos certa espurulación, xa temos algunhas manchas que nas cales apenas hai espurulación ou xa está prácticamente completamente seco, pero temos outras que ainda hai espurulación. Nesta daqui o mesmo, temos esta mancha daqui, non é unha mancha recente, que senón xa ten varios días, é dicir, na cal aquí ainda estaría en risco de que poida contaminar o resto da planta. A día de hoxe se siguen dando condicións, por exemplo, no día de hoxe sí que se deron condicións de infección. Bueno, de forma xeral, a maior parte dos viñedos están tratados de forma recente, é dicir, que están cubertos, non deberían de ter problemas, sobre todo aqueles que deberían de ter maior cuidado, pois, bueno, son nas que xa están arrastrando ou nas que xa apareceron os síntomas, non? Aí sí que é recomendable non esperarse máis alá dos 10 días de cadencia dun tratamento a outro, nas parcelas nas que están completamente limpas, pois, bueno, poderán prolongar un pouquiño máis, iso tamén todo dependerá un pouco dos tratamentos fitosanitarios que houberan aplicado. Nos a día de hoxe xa estamos recomendando que os nosos socios que apliquen produtos que teñan cobre, inda que non sean completamente de contacto ou penetrantes, pois, bueno, en moitos casos poden ser produtos cerapenetrantes ou incluso translaminares, pero que tamén traen cobre. É moi importante xa empezar a aplicar produtos que leven cobre. Por qué? Porque, bueno, este ano, co exceso de humedade que hai no solo, estamos tendo un crecemento vegetativo moi grande, xa anómalo para estas datas. O normal é que nestas datas a planta se empezará a parar un pouco este crecemento. O cobre que o que nos vai axudar, aparte de ter un bo efecto curativo de mildiu, pois sempre vai nos axudar a retraer un pouquiño a planta, que non siga medrando tan rápido.
No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. E precisamente falando de Condes de Albarei, a cooperativa cambadesa celebrou esta semana os seus 30 anos de historia desexándose 1000 primaveras máis. En Pazo Baión reuniron a preto dun milleiro de persoas para conmemorar este aniversario. Corría o 16 de xullo de 1988 cando pouco máis de 100 viticultores fixeron de xermolo do que hoxe en día é unha das cooperativas vitivinícolas máis importantes de Galicia. Actualmente máis de 400 familias forman parte de Condes de Albarei e este luns celebraron por todo o alto o seu aniversario. Os fundadores da cooperativa partiron do seu traballo, sacrificio e investimento, renunciando a ter ingresos durante varios anos para mellorar no futuro. Son os nosos alicerces. Eles puxeron as bases sólidas sobre as que puidemos seguir construindo o noso presente e o futuro dos nosos descendentes. O escenario escollido foi Pazo Baión, propiedade que cumpre unha década baixo a titela de Condes de Albarei. A finca é un símbolo do enoturismo a nivel de todo o Estado. A cooperativa, pola súa banda, é un exemplo de economía productiva e de cooperativismo. Que desde a cooperativa non só se consegue dimensión, que é moi importante para competir no mercado, tamén capacidade para introducir elementos de modernización, calidade, trazabilidade do produto, polo tanto, máis eficacia comercial, creación de servicios comuns, redistribución de recursos, sendo dinamizadores económicos e sociais da contorna. Preto dun milleiro de persoas asistiron ao especial aniversario. Entre todos, destacaron os 12 socios premiados que dende 1998 representaron os diferentes consellos reitores que dirixiron o proxecto de Condes de Albarei. Agradecerlle a aqueles 115 socios que formamos a primeira cooperativa, que a partir de aí foron se incorporando hasta a hoxe actualidade, que somos 400. Espero que de pouca xente pensaba daquela que aguantáramos 30 anos. Levamos 30, espero que levemos 30, uns en alma e outros en corpo. E que o futuro noso siga aí. Di o refraneiro que só hai dúas clases de viño, o bo viño e o mellor viño. 3 décadas de vida penso que demostran que Condes de Albarei manexa as dúas, o bo viño e o mellor viño. Grazas, en nome de todos os galegos, a todos e cada un de vos, por apostar pola tradición, sin deixar de innovar, por apostar polo traballo ben feito, por apostar pola calidade. O acto, que concluiu cunha actuación do músico Carlos Núñez, conseguiu reunir en Pazo Baión a multitude de socios, familias, representantes do sector da hostalería e políticos. Tamén asistiu César Portela, arquitecto responsable da rehabilitación de Pazo Baión. O primeiro que hai que buscar é un promotor que teña claro o rumbo onde quere chegar, que quere facer, e despois xa falamos dos arquitectos e dos constructores e de moita máis xente. Pero primeiro é iso. E iso é onde esta cooperativa atopei desde o primeiro día, como a xente coa que tuve en trato, tuve a idea moi clara do que había que facer. Cultivar a natureza, non destruíla, facer uns xardíns e uns terrenos productivos que tuveran unha utilidade, pero tamén que foran o máis bello posible, ¿no? Espacios lúdicos onde estar, como este que estamos aquí, que non produce viña, pero produce outras satisfaccións, como é poder estar aquí hoxe todos xuntos, ¿no? A actual presidenta Dolores Calvo, que estivo entre os socios recoñecidos durante o acto, quixo botar mando o ilustre escritor Álvaro Cunqueiro para despedir a súa intervención. E tomando prestada unhas verbas do noso insigne don Álvaro Cunqueiro e emulando ao presidente Guillermo Rodríguez tamén, me permitan que me despida con 1000 primaveras máis para Condes de Albarei.
Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Petra, a festa do Tinto das Neves, o noso calendario festeiro vitivinícola levounos ata o Rosal. O Concello celebrou a pasada fin de semana a súa festa do viño, unha edición que este ano contou cunha invitada e pregoeira de luxo, a Master of Wine Sarah Jane Evans, que se confesou namorada dos viños de Rías Baixas. O Rosal leva xa 26 anos exaltando os seus caldos. O Concello acolleu un ano máis a festa que pon o foco sobre esta subzona de Rías Baixas, unha das citas máis populares do calendario vitivinícola do verán. Ademais, tense consolidado como un escaparate inmellorable para estes viños. Es una fiesta familiar, es una fiesta del vino, es una fiesta de alegría y de lo que hacemos nosotros además, promoción. Es una fiesta donde da mucho gusto estar. Para o Rosal supón unha cita moi importante cada ano, porque non solamente a nivel de vitivinícola, pero senón a través tamén de turismo en xeral. A verdad, es que estamos falando de que a mellor 30.000 personas de pasar por aquí estes 3 días. Dá para vir moitos días aquí e de paso disfrutar pois tamén dos nosos viños. Entonces, por unha parte está a parte turística e por outra parte a parte, digamos, agropecuaria, a parte das bodegas e dos produtores, que non deixa de ser un escaparate principal para dicirlle a xente, oye, unha subzona das Rías Baixas, e esta está aquí, está para disfrute do que queira vir. O que se ve é un gran viño, unha gran laboura dos cosecheiros, dos adegueiros, tamén das administracións, a alcaldesa, pois a súa corporación teñen unha gran importancia nesta dinamización, pero ela tamén facía referencia á Xunta da Diputación. Este ano a festa chegou unha visión máis internacional. Contaron cunha pregoeira de excepción. Sarah Jane Evans, vicepresidenta do Institute of Masters of Wine e unha das figuras máis relevantes do mundo do viño en Reino Unido, foi a encargada de abrir a cita. Sarah Jane Evans es una de las personalidades del mundo que mejor conoce los vinos de España y que mejor conoce los vinos de Galicia. Nos sirve muchas veces, nos ha servido y espero que nos sirva para hacer promoción. Es un puntal nuestro en Gran Bretaña y desde luego es un lujo tenerla aquí haciendo el pregón de la Festa del Rosal. Para nós o objetivo básico desta visita é que ela vai a ser un dos mellores embaixadores que teñamos polo mundo cos viños do Rosal. Independentemente é unha persona que sempre ha defendido con muitísimo criterio, moita pasión os viños de Rías Baixas e agora esperamos que lle poña un poquinho máis de enfoque aos viños do Rosal. Lóxicamente non só eso, sino que nos ha dado a percepción de como ela ve o futuro dos nosos viños no seu mercado, como os pode interpretar e como poden interpretar sobre todo os novos consumidores que se están acercando ao mercado inglés nos pubs ou nas vinotecas
que é o que buscan da nosa zona, non? Se o sector se desfixo en avanzas con Sarallén Evans, esta experta non foi menos en relación cos caldos de Rías Baixas. A Master of Wine é unha namorada coñecida das elaboracións da nosa terra. Nosotros conocemos a Rías Baixas bastante bien, no completamente. También conocemos que la uva es albariño. Entonces, que esto es limpio, da placer, es un buen vino. Pero especialmente lo interesante de Orosal es que tiene un estilo un poco más exótico. La fruta es más melocotón o piña que de lima limón. Y eso es muy interesante. Entonces, lo que me encanta de lo que encontramos aquí en Orosal es un estilo de vino que es muy a gusto y que se puede identificar como Orosal. O puede ser 100% albariño o puede ser un cupage de Lorero Treasure. Sí. Eso es fascinante. Para mí es interesante porque claro que son vinos que se hacen aquí, pero tienen una fama fuera. Es por eso que estoy aquí. Soy como experto de vinos internacionales, como Master Wine. Entonces, estos vinos tienen competencia en el mundo. Y es raro, porque estamos aquí en un pequeño pueblo, pero salen de los suelos vinos, de muy alta gama. A experta dirixiu unha cata comentada de 9 viños de Rías Baixas da subzona de Orosal. Os profesionais locais destacaron a paixón que transmiten nas súas explicacións. Yo la he visto multitud de veces, ella sola, por las ferias de vino en España y las ferias profesionales, catando un vino y otro vino y otro vino, para luego contar en su país lo que ha catado. Y además tiene una forma de entender el vino que es una delicia, porque lo entiende desde el punto de vista cultural y del placer que provoca la bebida del vino en su justo término, y no desde un punto de vista excesivamente técnico que a veces aleja al consumidor. Hoy nos ha dado una charla sobre los vinos del Rosal excepcional. A cata, que creo que estuvo moi ben porque nos dá unha visión desde fora do que estamos traballando, do que facemos, e sobre todo te marca unha línea importante de que xente do prestixio que ten Sara pode opinar sobre o futuro dos viños e como nos ve. Creo que ha sido máis que satisfactorio, estamos encantados. Hemos aproveitado tamén a súa visita para que estuvese nas adegas, que comprobase o viñedo, como se traballa aquí no Rosal, o microclima tan especial que temos, todo eso eu creo que se leva a unha idea totalmente distinta da que tiña. Creo que ha descubierto un pequeno mundo que estamos aquí nesta esquina, non? Que é o Rosal. Que é unha autoridade mundial, pero mundial, e desde logo a cata desta mañán que estuvemos aquí foi unha delicia, porque non era ninguna cata competitiva, senón unha capa identificativa e diferenciadora dos viños. Dende a súa experiencia, Sarallén Evans destacou o bo ambiente que se vive na festa do viño do Rosal. A Master of Wine puxou acento sobre a presenza de persoas de diferentes idades que se reúnen para gozar do viño. Se ve por aquí que la gente compra botellas, están sentados comprando botellas, disfrutando de ellos, sí que se puede. Es un problema. Con el cambio de clima, claro, buscamos cervezas y cosas como gin tónica con hielo, es difícil. Pero yo creo que el estilo de albariño sí que es muy bueno y hay que hacer un poco de marketing para los jóvenes, un poco más interesante. Puede ser... hay que trabajar con bares y restaurantes para vender copas, porque ellos tienen que experimentar. Si a ellos no les gusta un estilo, puede ser que van a encontrar otro. Entonces yo creo que ferias como esta, pero también experimentación en bares y restaurantes por copa, porque mucha gente no quiere beber toda una botella o no pueden pagarlo. Entonces yo creo que practicar con un poco menos puede ser una solución. A mí me parece, estando aquí, que estamos dentro de un éxito. Es un evento, claro, pequeño, no es para todo el mundo, pero es muy educativo. Y yo veo, me da un placer muy grande de ver a la gente de
celebrar lo que tienen en la copa. Ademais da importante presenza desta experta, os adegueiros destacaron o éxito desta nova convocatoria da Festa do Viño do Rosal, que se despediu este ano batendo todos os récords. Brindo pola festa, en este caso do Rosal, porque estamos no Concello Rosal, brindo pola denominación de orixen de Rías Baixas, que estamos producindo uns viños enormes, vendo polas castes nobilísimas que temos, xa non só en Rías Baixas, senón en toda Galicia, e brindo polo éxito que debemos conseguir se traballamos e traballando con humildade, pero sin parar, polo éxito dos viños de Galicia e en este caso dos blancos, que a Revolución dos Tintos ainda está por facer, pero que con todo o desexo de que sea así. Así que brindo o que allá se cumplan os meus desexos. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiespolulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A Universidade Internacional Menéndez Pelayo volverá a ter a vindeira semana presenza en Cambados. Será adamando o capítulo Serenísimo do Albariño, que collo relevo o Concello na organización destes cursos. Que se nos intentamos é recuperar ese asunto, porque entendemos que é importante culturalmente, é importante de cara ao Albariño, de cara á economía do Albariño, etc. O curso co que se retoma este costume celebrarase os días 27 e 28 de xullo, baixo o título As confrarías enogastronómicas como axentes dinamizadores do turismo cultural, estará dirixido por Rocío Hacha e atraerá a Tavila a profesionais do sector. Teremos o primeiro día unha inauguración, teremos pola mañán un par de conferencias, 3 conferencias, e logo pola tarde teremos unhas visitas que vamos a facer a distintas bodegas ou entidades enogastronómicas que estén ben máis ou menos inmersas no que é o turismo do viño, o turismo a rota do viño, etc. máis ou menos ese asunto. E logo o sábado teremos tamén outro par de conferencias e logo procederase a inauguración. Un pouco antes habería unha mesa máis ou menos que acadería un coloquio, un posto en común, unha nota de resultados, etc. Entre os relatores atópanse o presidente da Real Academia Galega, Víctor Freixanes, ou o profesor de Historia, Xavier Castro. Ademais de recuperar esta colaboración coa Universidade Menéndez Pelayo, dende o capítulo Serenísimo insisten en que o obxectivo é sempre poñer en valor o Albariño. Unha promesa de que vimos aquí e estamos aquí como cabaleiros e damas do Albariño para defender todo o que é a economía, a cultura, todo o que é o Albariño, todo o que é o Albariño para Cambados e para a comarca do Salnés ou para Galicia. Independentemente que cada un de nós pertenezca ou actúe en política, en sindicatos, iso é libre, porque cada persoa é libre de exercer despois outras actividades. O curso desenvolverase no Parador de Cambados. O prezo da matrícula é de 40 euros, aínda que haberá descontos para os universitarios. O capítulo agarda poder celebrar tamén outras xornadas coa UNED. E ata aquí chegou Orixe e Calidade deste xoves. Voltamos a vindeira semana en Canal Rías Baixas con máis actualidade do sector vitivinícola. Ata entón, sexan felices.
Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grau de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Profiler. Máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.